cando se levanta... No, pero aplaudide, por favor, levantadvos. Ahora, aí está. Que viva Vilalba! Que viva o Guitiriz! Aí está, ves como sei como hai como ver as masas. Aí está. Benvidos, señoras e señores, ao Voltas co Prato. Estamos na Televisión de Galicia, como sempre, como cada tarde cociñando. Vamos para lá, veña, vamos todos para lá. Aí está, aí está. Veña, outro aplauso, veña, outro aplauso. Estamos na Televisión de Galicia cociñando como todas as tardes e xa sabedes que nos podedes seguir en @voltascoprato, onde, por certo, temos o noso concurso fotográfico e gastronómico de aniversario dos 4 anos do Voltas co Prato, no que, estamos recibindo miles de millóns de fotos, En serio, non é broma. Churrasco, criollo, ensaladilla, tortas, macedonias, salpicóns, sandías, melóns, pavías, hamburguesas, de todo estades mandando. Así que a foto máis chula, máis guai, o noso comité de expertos formado polos cociñeros do Voltas co Prato escollerá quen gaña o libro do Voltas co Prato. Así que participade, enviade e dade moito amor, como decimos sempre. Ollo, vámonos chamar aos cociñeiros. Recibimos, con forte aplauso, a Xulio Mato e a Merche Rodal. Un aplauso para eles. Que non me olvido de decir que tedes ata o día do Carmen, vale, ata o día 16 para participar no sorteo. Bueno, non é un sorteo, en realidad, un concurso. É nova, é nova. Son as Vespino. Sí, é de verán. Moi de verán, ademais. Sabes que teño unha mochillo, eu, Unha que? Teño unha moto. Unha mochillo. Eu chamo a mochillo, que é como lle chama a rapasada agora. Ah, chamalle mochillo. A mochillo, Pois teño unha moto. Rapaces, hai que ler máis. Unha moto. Mochillo non é moto. Joder. Non é moto. Pero se ti dis frases... motillo. Ti dis frases e dis palabras dos anos 70. Todas documentadas. Dos 70 ou así. Todas documentadas. Falando dos anos 70, mañán en Darbo Yeye, unha festa dos anos 70, 80 e 90 que non podedes perder. Isto non estaba preparado, Isto O Xeolacón. non estaba preparado, que os saibades. É que... O Xeolacón é Silleda, O Xeolacón Silleda. Pois aí plan. O Xeolacón mañán... 2.000 persoas festa xuntas, Yeye. Xulio 2.000 Mato. persoas, E mañá espetada musical, pois que non queran ir a Yeye. Veña, vamos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae María de Vilalba. Hola, son María do Boizán. Hoxe cociñamos fresas. A mí gustame con nata e yogur. A ver con que me sorprenden os cociñeiros. A mí gustaría que nos aprender a cojar o instinto. Saludo ao meu marido, a máis aos meus fillos. Gracias. Fresas salvajes. ¡Tono! ¡Qué fresa! ¡Qué fresa! ¡Oh! ¡Ostras! Fran Cañotas facendo lentejas na Thermomix. Bueno, Así fai, mi Fran Cañotas. madriña, di o título do programa, mi madriña Amorodo na cociña. Eu Que si, bonito. temos dúas cociñas, dúas manchers de Amorodos, que é o que van facer os nosos cociñeiros do Voltas co Prato. Jules, que vas facer? Puxeches cara de susto, Pois en Susto cara humor. de... Veña, que vas facer? Pois eu vou facer uns saquiños de amorodos. Vou facer unhas filloas que van levar amorodos no almohado. Vamos facer un recheo de un queixo crema tamén con amorodos e por riba vai levar tamén amorodos. Pero mira, a mí o que máis me Pero sorprende... eses croissants? Claro, os croissants. Xa veredes pa que son. É que ten croissants aí. Vamos a no manter libro. un poquinho de expectación. Que vas de... Vou de que? De De expectante. expectante. Vale, pois Xulio Mato vai utilizar amorodos, croissants, non sabemos pa qué, vai facer unhas filloas. Veremos, van parecer filloas de sangre e van ser de amorodos. Non parece, Non parecen de sangre? Non, Ah, van no. parecer de Peppa Pig. Vale. E Merche Rodal. Pois eu vou facer unha torta moi doada e moi faciliña, rápida, de máis express, para ter tempo para ir por aí de paseo. Para ir todas esas festas que van pasando por aí. Sí. Vou facer pouca Vale. cousa, pero cousa moi rica. Telo merecido que ti sempre traballas moitísimo a Xulio Mato cando ves ti non fai Claro, nada. claro. É así. A realidade é así. Que és italiano, O ora? que me faltaba por oír a mí. És italiano, O ora? que me faltaba por oír. Teño unha pa cada un. Desde que tu veches un xefe italiano, ora faz estas cousas. Iba a decir, non tive un xefe italiano, Sí, pensei que sí, é verdade. Veña, señoras, Un abrazo, señores, cociñamos amorodos, no Voltas co Prato, imos con Xulio Mato. Veña, Vamos a empezar. Hablamos de amor, culpa de la... Esta é da tua época, ves? No? No. No, eu xa tiña bigotillo xa con esta canción. É a tua época. Bueno, é a miña época mala. Pero... Granos, sombrita aquí, Ah, vale, eres adolescente cando saiu esta canción. non sei, non me acordo. 14 día directora, máis ou menos. 14 que? 14 a directora, anos? como é da Ah, tua era a miña quinta. Claro. Pero millor levaos que a min. Sí, eso sí, María. tampouco é difícil, sen dúbida. Bueno, sí.
Almohado. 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 Mira, Almohado. Amoado. vou facer filloas. Xa mo dixeches. Ou vou facer filloas. Vas facer filloas, vale. Vale, pues veña, mira, leite, 2 ovos. Sí. Están aí as cantidades, que non me acordo, pero teño todo pesadito, Aí debaixo están as cantidades. Está todo pesado. Mira, e que vamos facer? 2 ovos, Vamos a 35 gramos de azúcar, 12 gramos de aceite vegetal, 190 mililitros de leite, 60 gramos de fariña. Colorante alimentario para qué, Xulio? Para que nos quede un almohado rosita. E O que sea, vamos que é facer mentira. tamén? Xa que vai de amorodos a cousa, vamos a botar aquí unhos amorodos. Vai, E vamos triturar todo xunto. Que che parece? saltou a noticia. Saltou a noticia. Vámoslo coar para que non teña tropezós, nin teña que moitas veces quedar algún grumo así da fariña no almohado. Además, quedan, das fresas quedan, dos amorodos quedan os puntiños, te sabes, as sementes estas que teñen por fora. Sí. Eso tens que facer. Que eso seguro que así como o tomate se chama pedúnculo, que nos escriba alguén a ver como se chaman estes. É verdad. Buah, Son como como as fío, bebidas, as bebidas Sí, estas as que ten bebidas por fora, esas de pero- por fora. Entón, pues eso, como dixeche ti, a fariña. Pero estame pedindo a directora que o pregunte de maneira formal. Sí. Como se chama? Queremos saber, señores e señoras espectadoras do Voltas co Prato de Televisión de Galicia, como se chaman as bebidas que ten por fora, pejadiñas ao pelo, a todo eso vermello que ten o amorodo por fora, esas bebidas todas tiqui que parecen o meu nariz, porque eu teño así moitos puntillos no nariz tamén. Oh, que agradable. Queremos saber como se chama. Vale, así que 881-365536 para concursar, para resolver dúbidas, para o que queirades, ese é o teléfono do Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Xa está, Xulio. Bueno, aquí non veder nada dentro desta xarra, pero vamos triturar todo e ahora ir ver como queda, porque isto é sorpresa, é unha receita secreta. Surprise. Mira. Surprise. Entón, vámoslo coar e ahora, Rocío, déxame por favor ese... Rocío quería aparecer como unha ninja e Xulio tuvo que decir Rocío. Tuvo que decir Rocío. Bueno, pues mira, ahora isto, vámoslo coar. Por que non lle botamos o colorante aínda? Para que non nos emulsione, vale? Porque Non nos- o colorante emulsiona. Todo o que batemos emulsiona. Con esto. Todo. Claro. Non sabía. Claro. Estou che preguntando desde a Claro. ignorancia. Tampouco fa falta que Ti sempre preguntas desde a que me mires ignorancia. con cara de par. Mira, ves, xa casi parece Peppa Pig, pero ainda non. Vale. Entón, agora isto, axudámonos cunha espátula. Sí, cuidado que as bebidas que van para dentro. No, que as bebidas, ainda que vayan as bebidas, non nos importa. Que Mira, non mira queremos que como vaya- quedan aí, ves, o que ves, non ves. queremos é que vaya... Ves como quedan aí? Este pouquiño de fariña, todo eso é o que non nos Eso interesa. deixo, xa non fai falta que presiones máis, a ver se van caer. Xa está, agora. Aí. Mira, e agora vamos botar o colorante para que nos quede unha cor un poquinho máis intensa. Xa. A ver. Bu. Ves? Pero ahora queda Sí, un pouco... Sí, pero hai que remexer ben como se Espera que acabaron. ahora queda un pouco... Que? Un pouco que? Ah, Parece xa. Peppa Pig? No, ou parece non? Pantera Rosa. Pois tamén. Ahora, Panther ves? Pig. Sí, veña. Vamos con Merche Rodal, deixamos E aquí agora vou a... empezar a cantar para facer Sí, as sí, fillas. te vai facendo o que tienes que facer. Porque tú eres... La pastelera del sabor. Solo le poñedes a Merche esta. Sí, que cuando quieres todo lo haces Con amor. Que tú eres mi bizcocho, Ocho, que tú eres mi pastel. que tú eres mi pudín. É que eu imagínome, sabes, como os míticos grupos mexicanos ou así que cantan todos os paisanos, sabes, Sí? que se moven así dun lado ao outro, eu imagínome así cantando, sabes, que tú eres mi pudín. Sí, gustaríame moito cantar, bueno, con un grupo mexicano, porque sí. Eu unha vez Gratuitamente. collemos... Que vas, Mercedes? Bueno, estou poñendo a masa de follado na base do molde. Estule ben, Mercedes? Oi, aos amorodos sempre con un poquinho de azúcar, simplemente non hai que botarlle nada máis, é boísimo. Se están maduriños, todavía máis rico. Oh, que ben ula, Vale. Mira, hai que recortar un pouco porque o molde é pequeniño, vale? Sóbranos moita base. Vou facer unha cousa super chula, vas a alucinar. Estou me poñendo nerviosa. Estás, estou me dando conta, cando che empezan a temblar un pouco as mãos, é que te pon nerviosa, sí, sí. Vale. Porque está me dicindo, dolle. Home, son 1030 programas, hoxe, 1030? 1030, hoxe. Oxe. 1030, 1030 Bueno. había, que chamaban así en Irún. Chamaban yo un tipo 1030. Sí, porque tomaba 10 copas de 103 todas las tardes. Chamaban, de verdad. No, eso es cierto. Chamaban yo 1030. Decía, mira, ahí vengo 1030. ¿Cómo 1030? Hola 1030, pero decían así, hola 1030. Y el tipo decía, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Non lle entendería nada. ¿Cómo una de 103? Y digo, ¿pero por qué? Porque toma 10. Tomaba 10 copas. 10 copas de 103. Ostras, chaval. Se ha morreu, claro. Pero el... claro, claro.
Diría 1030. Bueno, mira, Na caso. está ben o chiste, É que ten aquí o chisme. No, está xordo, Estábame falando a Eu xa señora. sei que perdes, Estaba falando a señora. Perdes. Perdes. A ver, que A ver. decías? No, que che diría 1030. Non che pode Venga. decir. 1030 no. Decía, outra. Vale, xa está. Atendemos a Merche, por favor. atendemos, por favor. É moi importante que a masa de follado estea ben fría, porque senón, difícil Non de como traballar, Sí. Vale, facemos tiras, pouco gordiñas. Isto é como poñer bonita unha torta por facer algo diferente. Vale. Mira, É que vas facer? espeto o amorodo. Sí. Doulle un pouco para arriba o a masa de follado. Ui, a masa esa non está moi fría, Merche. Non, esta non. Espeto, outro amorodo. Ah. Doulle un pouco para arriba a masa de follado. Hola. Espeto, outro amorodo. Eso é moi importante na vida, o espeto. Poñemos poñemos nos bordes. Vou a encher todo o borde da torta así. Vale. Voulle facer ese decorado. Podes vale? facer outra para que vexa a convidada? Sí. Sí, pois veña. Vamos a recibir con un fortísimo aplauso, señoras e señores, a María de Vilalba. Un aplauso para ela. Hola, María. Sentino aí cae un cable por aí, a ver si... A ver si te van a levar por diante. Vamos con Merche Rodal? Sí. Veña, María de Vilalba que está con nós no Voltas co Prato. Xa non é a Hola, primeira Ana vez que María. ven, Estou facendo unha decoración. Masa de follado, amorodos. Espetando amorodos na masa de follado. Simplemente para deixar a torta máis bonita. Non ten máis sentido que este. É só unha cuestión E estética. agora, mira, cuestión estética. Poñemos aí no lateral. Está moi guai esa idea, Ves, así? E vou a encher aí todo o lateral. E despois no medio vou a facer unha cremiña moi rica, con ese leite condensado, ovos, Pompaste. zume de limón. E este temos por aquí a salsiña de amorodos, que vai a ir tamén polo medio. Moi guai. Vale, chocolate. Mais o chocolate, María, eso despois por fora. Que che parece? Non sei se estás nerviosa, si... No, non estou. No. Non é a primeira vez. No, xa sei, por eso te digo que... No. Pero non sei, ao mellor poñente nerviosa as receitas. No. A receta non, a receta xa vai papar, non te preocupes, non. Non hai problema por eso, non hai problema. Non sei, pois ao mellor sorprendeute. A mí Sí. deixoume un pouco... Miren así nun deses vídeos, sabes, Pero que eso ves non ás veces no. na internet e dicen, mira, vou a probar un día a facer esta... Pareceume curioso así. Mira que Está bonito. Ahora hai que probalo. Que curioso, non che parece... Sí, Malo non vai estar, porque masa de follado e amorodos, isto Sí, malo sí, non vai estar. Quedarán. Pois esta é a idea que trae Merche Rodal. E imos ver a idea de Xulio Mato. Veña, vamos con Hola, Xulio. Xulio. Benvida, que tal? Como Ponte estás? por aquí, que se move el, que a protagonista es ti, que se Sí, move. sí, sí. No, eu estou aquí, mira, estou facendo filloas rosas. Filloa rosas. Que te parece? Ben, Que conste que a primeira... primeira vez. Non saleu, pero as outras sí. Vale? Mira, ti dirás, pero eso non son rosas. No, No, parecen de sangre. Pero esas non son rosas. Sí, pero porque son secretas, mira, ves? Sí, por sí, debaixo, por debaixo. sí que son rosas. Por qué? Porque deixamos que torren por un lado Sí. e despois, cando damos a volta, deixámola un par de segundos e retirámolas, vale? Escoita, Que? primeiro de todo, non sei o que é rosa para ti. E segundo de todo, Estamos. por No, que, non empecemos cos matices. por que a queimas tanto? Que Que non é necesidade queimar, tens de que non é torrar? queimar. Xa Queimar, está. sabes que se está queimando? Esta se está Vale, queimando. pois saca. No podo, porque ainda non está, non lle pasando. pillei a temperatura a esta inducción. Entonces, queimaronse che, e dache No, a no, volta. no. Estas non están queimadas, estas están ben. Estas están ben. Sí. Sí. Elas o que están é sorprendentemente frescas para estar aí. Claro, porque necesito que estén frías. Claro. Claro, por eso as teño feitas. Esta a ver se se dá levantado. A ver, Vamos a intentar, sí. É moi fácil decirlo, Gloria, me está dicindo, dalle a volta. Sí, no, porque se me agarra. Vamos, aí está, música de tensión na volta escoprando. No, que non está, que non está. Aí vai, Xulio a filloa, Mato. para saber que está, ten que levantar o lateral. Esta non está levantando. No, Xulio Mato está intentando Nada, é igual. levantar a É filloa. facer filloas, que todas sabedes facer filloas, Sí. todos sabedes facer filloas. Dase por vencido. Entón, mira, esto vamos a pagar. No, está aí. Antes de que acabe o programa, vamos a ir dar a volta. Si, home, vai estar negra. Antes de que acabe o programa vai estar a pobre filloa. Entón vamos a ir co recheo, porque a filloa xa as temos. Vale, sí. Venga, Vale. vamos, correche, arrímate para... Vale, pero mira, teño aquí esto. Así. Como mira a temperatura, Xulio, por favor, outra vez. Estaba no 6, o sea, non Ti queima como tanto. miras a temperatura, María? Así tamén? No. No, me claro. A xente normal, O no. aceite ou Bueno, mira, allo. ahora vamos a poñer aquí os croissants, despois xa che direi para que son. E ahora que vamos a facer é aplastalos un pouquinho. Os
croissants que seguimos sin saber para que son. Xa verás, xa verás. Este é... Gustan os croissants? Sí. Así a plancha, verdad? Con xamón Non, e nunca os queixo. probei. Non, Así están non. máis ricos aínda, A ver. Bueno, pois mira, vamos facer o recheo. O recheo é unha cremiña de queixo, vale? Temos aquí nata líquida, temos aquí queixo crema e temos azucre. E despois aí vamos a botar tamén unhos amorodos picadiños. Vale. Vale? Isto vamos a deixar que se nos siga facendo. A ver como vai a filloa. No, vai, Pois vai. Ainda non está. A ver, eu creo que te saiu mal o que é o amoada, Xulio. Non sei, pode ser, pero é raro porque o fixen exactamente igual para esas. No, Ese igual nunca no. sale. Exactamente igual. Mima, pero ule... Huele moi Huele a ben, fresa, non? eh? Sí, huele Verdad, un huele a pouco. amorodo. Bueno, vamos a montar isto entón. Que... Vale, valle dando, que lle vou preguntar mientras tanto a María. María, Azucre, valle dando, valle dando. María, a ver, pa a xente de Vilalba, cal das dúas levarías ti, se tes que escoller unha? Pois terei que probar primeiro. Claro, porque estas de momento aquí non se ve moita cousa tampouco, verdad? Non teñen moita historia. Bueno, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois vémonos, vale? Vale. Un aplauso para María de Vilalba, que está con nós no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, en Galicia temos amorodos dende sempre, Eses pequerrechiños que atopamos en valados de pedra e corredoiras, os amarillós, sabedes, de toda a vida, bueno. Pero de onde saen os de tamaño máis grande, eses que agora inzan as nosas hortas? Pois, resulta que proceden de dúas razas americanas, sí. Sei que os colonos, cando chegaron ali, alucinaron con aqueles maxi amorodos. E foi así como se hibridaron e deron lugar a estas fermosas froitas que agora apañamos con alegría. E ollo, que somos un dos maiores produtores do mundo, máis de 325.000 toneladas, así que podemos dar consellos. Por exemplo, para que se conserven, non os lavedes nin cortedes ata o momento de comelos. E sempre guardados na neveira. E logo xa a inventar. Cos amorodos todo queda ben, pero se queredes ideas, aquí tedes as nosas. Xulia e Begoña fan receitas espectaculares que van estar, como sempre, en @voltascoprato. Así que participade no sorteo, seguide as receitas ata... Que? Xulio Begoña, dixo. Sí, Dixen que Xulio Begoña, todo perdón. Xulio, bueno. Perdón. Ves como te Xulio escoitamos? e Merch. Xulio e Merch. E Begoña tamén. E Begoña tamén, pero bueno, están ali todas as receitas. En calquera caso, sorteo ata o día do Carme, vale? Concurso. Por que digo sorteo? Concurso. Porque van a escoller eles cal é a mellor foto. Mira, Xulio, espera un... No, espera, por favor, no. Atención, a ver, vamos a ver. Oxe, para eso. Oxe non sei que lle pasa. Pódese ver o que pasou. No, pódese ver o que lle pasou, sí. Non hai problema, mira o que lle pasou. A vos parece vos normal. Oxe, eu non sei que lle pasa, Antes estaba... Como ti nunca rompiche un plato. No, pero antes estaba falando con Merchi tamén e tiraches algo aquí, caeu todo por aquí. No, caeume esto. Bueno, pues... Pero non tirei, eso as cousas caen, non se tira. Reláxate. Estou nervioso, cañotas. Estás ben? No, Necesitas un bico, algo? no. Seguro? Necesito pegamento e medio para pegar ese plato. Bueno, non pasou nada, ti estás ben, non te mancaste. Estou ben, no, Non se mancou. Bueno, Como liou Xulio, Como liou, Ahora, cando acaba o programa... Cuidado. bueno, facemos ao recheo. Mira, xa pusen todos os amorodos, mira que bonitos nos quedaron. Ole, que bonitos. Bonitos, Ahora hai que facer o recheo. Sí. E Por como aquí faz? dentro imos facer unha cremiña. Aí, mira que chulo. Ves? É que te moviches, entonces... No, xa podes sobremoverte. Está así, seguro? Sí. Entón, Vale. vamos a fazer o recheo que O vai ser a recheo. crema que vai por dentro. Que é super sinxelo, mira. Unha boa cunca de leite Unha condensado. boa cunca, di. Unha boa cunca de leite condensado. Agora, a ver, que máis podemos botarlle? O zume de 2 limóns. Vale. Estaba quitándolle aí as As pebidas, pebidas, sí. creo que esa non queda ningunha. Para aí dentro. Guau. Eso vai E estar bo. agora, 3 Vai estar xemas de ovos. Tes aí os ovos. Estou Que buscando un bol para separar as xemas das claras. Vale. 3 xemas de ovos, vale. Entón leva leite condensado, leva bastante leite condensado, Sí, non? basicamente o recheo é leite condensado. Vale. Leva o zume de 2 limóns, O dixetes. zume de 2 limóns E 3 xemas. e 3 xemas, xa está. Guau, Isto Estas vai a cousas ser que fai o Merche recheo. Rodal, Isto é sobremesas sinxelas para un día de verán. E mira como lle quedou, mirade como lle quedou aquí a marmelada de amoroso. Non chega a ser unha marmelada, Non porque chega a habría ser. que cociñala moito máis, pero é suficiente para... Pero le queda a gusto. Mira. Boh. Mira como brilla, Brilla tanto como a presenza de Merche Rodal aquí. Exagerado, que exagerado. Sí, aquí.
Ese ovo triste. Ese para despois pintar, sabes que a masa de follado, sempre antes de ir ao forno, hai que pintala para que colle un poquinho de cor. O pobre ovo. Ese ovo vai a ser o que empreguemos para pintar a masa de follado. O ovo máis triste. Aí está, velo. Hola, oviño. Corre, ovo. Corre, ovo. Me cago en Dios. Cuidado co tiro, Ai. Mira, recheo listo. Tranquilos que lle vamos dar traza, Pasa nada. Vas comer ese ovo. Vente O para acá. recheo mesturado de merche rodal vai para dentro. Leite condensado, 3 xemas e zume de limón, nada máis. Mira que ben que solidiño queda xa, Sí? Está moi ben. Parece crema pasteleira, verdad? Sí? Podería ser con crema pasteleira, quedaría boísimo isto. A tamén. min gustaría máis con crema pasteleira, a verdad. Bueno, tens que probar, pero é por dar opcións Bueno, tamén. pero eu é porque me gusta máis, gústame máis que o leite condensado, sabes? Vale, A vale. crema pasteleira. Acepto, aceptamos. Pero que me E gusta de agora, verdade é que o fagas ti e que o coma eu. Mira, facemos así. Como? Porque, o sea, ti adestras ou A min, algo. unha vez, dixéronme ti, cando fagas os pastéis, as tortas, ti dalle sempre Pero ti un toquiño. adestras ou algo, fas exercicio normalmente. Home, claro. É que A ver, tes- senón como mantería este corpo. Cando fas isto, tes postura de levantar peso morto moi ben, O sea, fas posto así, Sí, coa claro. espalda moi ben, A ver, coas costas aí. necesito unha culler. Poderás preguntarlle a Xulio se Xulio, lle tes sobra unha culler? Sí, para min. 5 segundos. Pero se tiñas todo aí. Devólvolla. Ese cacharro cheo de culleres. Creo que están enfadados. Creo que están enfadados. Que Compartir e vivir, Xulio. Discutir. Sí, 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 pero sempre comparto mismo. Mentira. Eso é incierto. Bueno, aí teño que dar a razón a Xulio. Sí, mira, no viernes pasado Sí. fíxolle falta azucre moído e deixeillo. Cun sorriso dicéndolle, por suposto, Xulio, como Sí, non che vou ¿dónde- deixar pero- eu o azucre escoita, moído? ¿Dónde Tarde ou ve- temprano iba a cobrar. De onde ven este mal rollo? Que pasou? Non pasou nada. Que pasou? Non pasou nada, que Pero iba ainda a pasar. pode pasar, como digo Pero a mi ainda joven. pode pasar. Ainda pode pasar. Bueno, poñemos por aí un poquinho. Podíamos pasala pola turmis, así. No, a min gustoume así. A min gustame así tamén. Sí. E con este espetiño que empregamos antes, imos a metelo aí polo medio así. Ah, Vale, así. vale, porque queres metelo por baixo tamén. Sí, que vaya vale, por todos lados, que quede a... Pouco lle botache. Queres, botamoslle máis? No, está ben, está. Como queires, Está se ben. queres botamoslle máis. Home, claro que lle botaría máis, Dalle, toma. pois dalle, veña, ven, No, trae no, para xa cá. cho levo. Aí vai. Home, claro, que leva un pouco de sustancia, xa está, tampouco te pases. Ah, era iso que lle faltaba. Anda que... En fin, bueno, batemos ovo. Voulle facer unha C de cañotas. Alá, vamos con Xulio Mato, veña. Vamos para lá. Sí, Porque tú eres la pastelera del sabor. del sabor. Sí, que cuando quieres todo lo haces con amor. Como él. Que tú eres mi bizcocho, Bizcocho. que tú eres mi pastel. Pastel. Xulio Mato está facendo, bueno, fixo unhas filloas, non fixo unhas filloas. Trouxo unhas filloas porque as que fixo que non lle sei. Claro, non como Merchi que fixo a masa follada. Bueno, filloas que fixen eu. Con ese modo que... A ver, sí que é No, certo... pero estaba mal o almohado ao final. o No, sea, no, eso estaba ben, o que pasa é que cada... A ver, eu antes fixenas nunha vitro que temos arriba, Sí. vale? A inducción reparto o calor de outra maneira. Entón, hai que ir Como tanteando repartes? hasta saber. Cal é a diferencia? Pois máis directo, máis intenso. Pero non mo digo, pero por que mo dis cabreado? Excusitos, Bueno. excusitos. Uy, como están estes Era dous. mellor comprar a masa, verdad? Merchi? Bueno, filloa, Vou marchar daqui, cremiña de queixo con amorodos. Croissant á plancha, que lle vamos meter aquí. Mira onde estaba a trampa. Aí estaba a maxia, ves? Ahora vamos a poñer un poquinho máis de recheo. Vou dicir unha cousa, por favor. Vou dicir unha cousa. Que se están botando xa aquí as águias imperiais ao redor. Quero dicir a todo o equipo da Voltas co Prato que son meus. Vale? No, no, que no. non se que non De se momento, vamos a que dicir non a se Cañetas chegue que é meu. No, no, que non se chegue ninguén, especialmente Xan, que está aquí ao lado, que non se chegue ninguén a comer isto, No, de momento non se vai a echar. Porque isto leva o meu nome máis o de María, que está ali. O de María sí que o leva. O teu, Bueno. bueno. Mira, ahora vas poñer, agarra aquí. Que os saibades, Agarra aquí así. Ostras, pero... Agarra. E ahora vamos a facer aquí un nudete. Non Se estás só, como faz? Non moi apretado. Se estou só, no fago. Vale. Mira, vamos a facer así. Vamos a facer un lazo, vale? Que nervios, macho. No, vais a telo que apretar máis, No, necesito que... Solta, Solto? Solta, sí.
E agora necesitamos que, bueno, agarráchelo un pouco regular. Sí, home, agarrei no poner de medixa, está calado. Agarráchelo un pouco regular. Vamos a facer outro, agarra outra vez. Quedou un pocho de todo. Agarra outra vez, agarra outra A vez. ver. Que por riba ten que levar un adorno, entón para eso necesitamos que abra. Está rompendo, Dios mío. Está rompendo. Sí, esa... Pero que pasa? Matan arriba non? No, como tan arriba? Baixo, No, baixo, no. aí. Isto vai ser un desastre. Isto vai ser un desastre, pero é igual, temos máis filloas. A ver. Merchi, ven picalo. Solta. Axúdache con algo? A ver se sale. Se non sale, probamos con outra. Ahora sí. Ostras, que guai. Entón, ahora, aquí o que vamos a facer, mira, vamos a poñer algún amorodiño. Uf, Merchi, isto é moita clase, Igual aquí hoxe... E agora, unhos arandos que sempre se puxeron neste programa. Xa dixen que hoxe era o lacón, en Silleda? Sí. Sí. Pois, por se acaso alguén non estaba conectado, hoxe é o lacón, en Silleda, Conectado, Conectado. Mira, e agora isto se... É que vou rematar porque teño que facer máis, porque senón isto non chega a nada. Vale. Entón agora, mira, iría así, para que te fagas unha idea. No, para que me faga unha idea, non estalo facendo. Aí está. Por vamos dar un aplauso. Claro. Para que me faga unha idea. Voy a botar máis neve. Tal como estaría nunha pastelería, deixouno. Veña, vamos a deixar a Xulio e imos comer rodadas. Quedou perfecto. No por nada. 40 minutos a 180 graus. 40 minutos, ora fan como Begoña. Acordaste como fan Begoña. E vai, vamos para pechar. 40 minutos a 180. Sí, estou reducindo aquí un poquinho a salsa de amorodos. Vale. Derretendo un pouco de chocolate para adornar. Chocolate con amorodos sempre é boa idea. Mientras tanto, eu vou falar con María, veña, de Vilalba, vamos para lá. A ver, ó, un aplausiño aí para María, para os cociñeiros. Para mí non me fai falta, pero para eles sí. E para ti tamén. Para mí tamén, veña. Bueno, pois, hai que compartir os aplausos tamén. Bueno, María, creo que vamos facer unha enquisa, vale? Vamos preguntar ao público cal das dúas pensa que pode estar máis boa, porque hai xente que lle gustará máis un estilo de sobremesas ou outra. Entonces, o público do Voltas co Prato que está aquí, quero que levantedes a mão según vos guste máis unha ou outra. Vou preguntar. Quen cree que vai estar máis boa? A de Xulio Mato, que levanta a mão. Aí hai moitos de Xulio, Bueno. E quen cree que vai estar máis bo o de Merchi Rodal que levanta a mão? Ostras! Hai moita xente... Bueno, a xente sempre fai o mismo. A xente non lle vale unha cousa, ten que comer as dúas, levanta as dúas mãos. Sí, queren probar. Queren probar. Bueno, pois a que seguro que vai probar vai ser ti. O resto xa o veremos. Se sobra algo. Si non o comes ti todo. É máis eu. Bueno, vamos velo aí de preto, queres? Sí. Pois veña, un aplauso para María. Has de probar, María de Vilalba, veña. Deixa-me baixar a moto. Axúdate. Veña, vais Estou comigo. coxa. Nada, vais comigo. Hola. Veña, tiras ti ben? Sí. Veña. Vamos con Merchi Rodal. Habrá que sacar a torta do forno. Queres sacar a torta do forno? No, eu abrolle. Pois, no. Mira saco. Abre aí. A ver. Aí vamos. Ten boa pinta. Ole. A ver, pono aí, para que se vexa ben. Ten boa pinta. Aí. Uau, Merchi. Así. E agora Moi bo adornaremos un aspecto, pouquiño. Con máis deses amorodos, apagamos xa, mira. Mira como ven a peja. Ves como ven a peja aquí? Ven a peja. Bueno, imos Son a malas as pejas. Sí. Son malas. E os pejos. Teñen o demo dentro, Salvei un gorrión onte. El ojo. A peja colleu un gorrión dos pequeniños que están a nacer, pequeniño, tiña aí agarrado. E saca para lá. En serio? Home, claro. Iso, perdón. Dixo a peja. Bueno, Merchi, veña, a ver como Veña, vai. vamos, sacamos o papel Que por baixo. finiña queda, non? Sí, porque realmente Se ser comprada, era máis fina. a masa de follado e o recheo. No, rompeuche un plato, pero tamén me dices que che romperan dous. Pero sabes por que me rompeu un plato? Por los nervios. Sí. Hoxe temos o lacón en Silleda, a partir das 9:30.
Necesitas axuda, Merche? Moitas gracias. De verdad, Está pegado. isto é insufrible, ter que aturar isto. Aí estamos. Moitas gracias a todos. Ahí está. Esa colaboración. Ahí está. Toma, nota. Grazas. leva pa aí, Aí leva. estamos. Bueno, sí, pois que mucho chulo, eh? Poñemos, pásame aí a tixola. Despois faltache material. Poñemos Que un rico. poquinho por riba e por baixo tamén, mira, para que empape por aí. Unha por cama, baixo. non? Unha camiña. E por riba tamén, porque isto está boísimo. Olé. E ademais isto dalle un brilliño así. E agora chocolate, que? Tamén. Poñémoslle tamén? Sí. A ti gusta o chocolate, María? Sí. A quen non? Bueno, hai xente que non lle gusta moito, eh? Pero raros, raro. Sí. Hola, que rico. Wow. Temos tempo tranquilo que o de Xulio xa o vimos, porque Xulio... Sí, o meu xa está, xa fixen outro. Claro. Antes preguntábarme se non fora por ti como faría, pois mira, fixeno exactamente igual. Igual de mal. O sea, non aportache moito. No. Iso é unha aberración, Merche? Oh, moi ben, Sí, Merchi. ¿no? Pero... Parece o Rodeira Mar, o sea, Bueno, pues vamos a dar un aplauso mentre bota o chocolate a Merchi Rodal. Moi ben. Vamos ver o final do de Xulio. Non sei que nos queren mostrar, que nos queren Eu só, para que enseñar. vexades que este é o que fixemos entre os dous, este é o que fixen eu só, Bueno, pois mellor só que mal acompañado. pois sí. Pois, mira, pero ainda así, eu son unha boa persoa e vou pedir que che den outro aplauso para Xulio. Pues Outro moita aplauso para Xulio. Entón agora, aquí vou che quitar a cordiña para que podas probar. Aí está. Hola. Cuidado, A ver se tentino, non se nos tentino. rompe demasiado, porque Cuidado. o que quero que se vexa é unha O do vez que medio. cortas, aí está, que está Ole. toda a cremiña, ves? Que rico. A filloiña, todo o recheo. Entón, eso é un bocado para comer a puñeradas. Pois chegou o momento de probar. Por favor, María, aí á esquerda, xa sabes, no cabeceiro da mesa. E a xente da casa que nos chame é 881-365-536, concurso a voltas co prato, 50 euros en xogo, mentres María de Vilalba vai probando as dúas receitas de hoxe. Cando queiras podes ir probando, bueno, as filloas recheas con croissant de Xulio Mato. Con croissant, moi ben. Cremiña de queixo, bueno. Moi ben, a verdade é que é unha fantasía. Qué bonito moi todo. A digestivo. verdad, con Amorodos queda todo precioso E o sempre. de Merchi tamén, a verdade é que a torta é preciosa, Merchi? Moi, E a presentación? Moi Moi bo. Presentación, sí. Ese chocolate. Moi ben rematado. Imos ir a Vila Mayor, a Vilar Mayor. María, que tal? Boa tarde. Buenas tardes, Como estás? estupendamente. Cocéndote, supoño, non? La verdad es que aquí en este momento hay 36 grados. Me cago en... 36 graus, dixo. 36, home, claro. 36 graus. Pero... Poucos me parece. No, pero a xente non anda pola rúa, entón. A xente está metida na casa. Escondida, detrás nas sombras, buscando a sombra. Ostras, é que 36 graus. Guau, Pues sí. Bueno, por veña, por 50 euriños vamos coa pregunta do día. Aí está. Non celebredes, vale? Vale. Vai a pregunta, se acerta. 3 opcións de Qué resposta. difícil, qué difícil. Que receita non se adoita facer con amorodos? A, torta, B, mermelada ou C, callos. Callos. Vamos comprobar a ver se son os callos. Son os callos, claro que sí. Merche celebrou, Merche celebrou. Merche celebrou. Moi ben, María. Bueno, María. Agora que vas. Bueno, María, por moitos parabéns. Nada, a hidratarse moito, vale? Vale, gracias. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Otro para vosotros. Hasta logo, chao, chao. Parabéns. Joder, callos de amorodo, imagina. Callos de amorodo. Seguro que se pode facer. Seguro que dándolle Xa unha fixemos volta aí. cousas Dándolle parecidas. unha volta. Sí, sí, sí. raras, Xo sei, extrañas. María, teno claro. Sí. Teno claro. Sí, Vale, sí. entonces por Dios. vou coller as... Pois non sei se é bo ou malo. Procedo a coller as maus dos cociñeros a darlle os parabéns aos dos porque as recetas son moi chulas. Quedaron Son moi bonitas, guais. a verdad que moi están bonitas, preciosas. Neste programa 1030 do A Voltas co Prato, María de Vilalba veu probar amorodos. E María, quen gaña o A Voltas co Prato o día de hoxe? Xulio Mato. Xulio Mato! Xulio Mato, como está, Xulio? Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co Telexornal Serán. Vémonos o luns, como sempre, con máis receitas. En donde? Na Televisión de Galicia, no A Voltas co Prato. Bicos, chao, chao. Mua. Yeah, baby, princesa.